Bueno, pues primero de todo, moitísimas grazas a Librería Cartabón por acoller esta presentación do que me quedaba por dicirche, de Alberto Mancebo. Gracias a todas vos por estar aquí neste día tan piolloso que non dan ganas de sair da casa. Para min é un enorme placer estar aquí. Doulle moitas gracias a Alberto por contar comigo para estar hoxe aquí, porque non todos os días ten unha sorte de poder presentar o libro dun amigo, non? Entón, estuvo aquí máis que como lector, autora, o que sexa, estuvo como amiga e algo que me dá moito prazer e moita alegría. E a mí faiseme raro. O sea, raro tamén é un pouco, pero que xa son moitos anos facendo outras cousas. Sí, claro. creo que Alberto non precisa ningún tipo de presentación porque antes de ser escritor e de sacar o prelo esta novela, que xa vai pola segunda edición, co cal, eso, no mundo do libro galego é unha alegría enorme, sempre, é un éxito. É unha persoa que incluso a xente que non ve a tele coñece, porque leva 15 anos? 15 anos, sí? Casi 20. Casi 20 anos. Sí. Casi 20 anos saindo na TVG, xornalista TVG, desde hai 20 anos. Entón, incluso non mirando a tele, é unha persoa da que temos a súa imaxe na cabeza, non? Dentro dos 20 anos foi durante 5 anos corresponsal da TVG no Porto e iso é importante porque parte desta novela está relacionada con esa experiencia de 5 anos como corresponsal no Porto. O que me queda por dicirche, dicía, é a súa primeira novela, saiu o prelo este ano. Saiu do prelo este ano, non? Sí, este claro. Ano, pero xa vai pola segunda edición, como dicía antes. É unha novela, non vou dicir moito dela porque creo que é mellor que o explique el, pero é unha novela na que, para min, esa miña lectura personal é unha historia sobre o que non se conta, do que non se fala, tal e como indica o título, non? Sobre a capacidade ou incapacidade de comunicarse cos demais. Pero tamén unha historia sobre unha familia, é tamén unha historia cruzada por un tema de saúde mental, é tamén unha novela de personaxe, no sentido de que hai un personaxe central que narra prácticamente toda a novela e que é o que nos vai levando a través dela, a través da historia, unha personaxe ben particular da que vamos falar agora. Esta é a miña introducción. Bueno, teño primeiro a que agradecer a toda esta xente que está aquí hoxe, que como, wow. Sigo presentando o libro por varias cidades, tamén por vilas, que me chaman, e vou onde me chaman. Claro, quedo sorprendido que a xente utilice unha hora da súa vida pola tarde, en vez de dar de cañas, vir a escuitarme falar sobre o meu libro, pero por iso que vou agradecer un montón, aínda por riba con esta chuvia. Despois, super agradecido a librería Cartabón por darme esta oportunidade, ademais non a conocía a librería. E despois a Lara. Somos amigos, bla, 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 bla. Pero é que aquí pechas un círculo moi importante, porque eu nunca escribira nada. Pero claro, de onde sale isto de escribir de repente, ala, con 38 anos, teño ahora 40, que me puxera a escribir? Pois a mí un dos libros que me inspirou o que me trasladou como, non, o que infundiu en min unhas ganas de escribir foi un libro de Lara, precisamente, que se chama Clementina. No Festigal, idade con Festigal, no Culturgal, sempre me sale Festigal. No Culturgal, que por certo, esta fin de semana, de que ano fora, cando presentastes Clementina? 2016? 15, 16? Bueno, pues, eu cando lín ese libro quedei totalmente abraiado co que esta señora fixo, cos palabras, fixo así unha coctelera, saliron unhas cousas que a mí que me chajaron moitísimo aquí dentro, e por iso dixo que pechamos un círculo, porque ahora é ela que me presenta. Está dando un pouco de pudor. Despois, no, é que de feito normalmente leo un cachiño de Clementina nas presentacións, pero creo que non sei se lle vai parecer ben. Daría un pouco de vergonha, así que mellor non, así bueno. Cadro pro final, vale. En fin, fixérasme algunha pregunta que me perdín. Non, ainda non. No? Ah, vale. Moitas gracias, jo, gracias, de verdade. É moi guai escoitar estas cousas. Pero vamos a falar do libro de Alberto hoxe. Entón, pisachesme un pouco a primeira pregunta, porque iba a dicirche A pregunta era de onde ven esa pulsión por escribir, máis alá do que lías, non? A min, personalmente, non me sorprende que unha persoa empece a escribir con 38 anos, porque creo que non hai unha idade normal para escribir, creo que pues, son as ganas ou o momento chega cando ten que chegar, e non sempre para todo o mundo é no mesmo momento, pero sempre creo que hai unha pulsión polo que unha persoa empece a escribir ou volve a escribir despois de moitos anos sin facelo, non? E eu queríache preguntar cal é a túa, ou cal foi a túa, se que hai unha. Pois fíxate no meu caso, que supoño que os que me conocedes, que me considerades como unha persoa que cree bastante en sí mesmo, bastante segura, nunca no traballo sempre saco as cousas adiante sin problema, como a mí me gusta. Xusto está isto de escribir, pois non veo adiante porque sencillamente pensaba que non podía facelo.
Claro. Eu escribía cando era máis novo, que entrei á universidade, non sei se, bueno, a Facultade de Xornalismo de Santiago, como piden unha nota de corte tan alta, a xente que está ali suelen ser xente moi boa, moi inteligente, moi capaz, e cando eu cheguei á universidade fíxeme como pequeniño, porque a xente escribía mellor que a min, sacaba mellores notas que a min, entonces, hola. Entonces optei por, digamos, pues, explorar outras partes de min que nos que pudera, non, destacar. Desde logo que escribiron era unha delas. Pero a miña nai, que lle encantaba o que escribía cando era pequeno, vos imaginadevos 20 anos unha persoa que che machaca constantemente. Compra un piso, escribe un libro. Compra un piso, escribe un libro. Comprei o piso, pensei que iba a calmar. No. Pero no, é que me chegou a dicir un Alberto, que me gusta máis como escribes que o que faz na televisión. Como sempre eu sabía que algunha cousa podía facer, pero o que non sabía que era que podía montar unha historia con coherencia. Ese era o problema. Que era unha cuestión de non creer en mí, e o mellor un pouco de ser vago, prejeseiro, de non poñerme a escribir a ver onde chegaba. Hasta que no segundo confinamento en Portugal, sabedes que en Portugal houve dous. Sí. Aquí tuveste solo un, pero eu tuve que comerme dous. E o segundo foi moi duro. Eu creo que os xornalistas de estranxeiros que estábamos alá, eu sempre digo que non creo que non fomos capaces de transmitir todo o caos que foi aquelo, Porque aquí estábamos, claro, vos estabades co vos o que tiñades bastante, creo que estabades, pues, desescalando e isto ou algo así. Con confinamentos perimetrais, estas cousas. Bueno, Portugal mandando enfermos a Austria. O exército alemán chegando cos doutores para axudalos porque non tiñan cama suci, foi un verdadeiro pifostio, foi unha situación historicamente moi grave. E no medio de todo iso, eu, correspondente de CRTVG, que de repente, claro, se estás ali, teño que achantar, non é que a miña empresa me explotara, eu tiña que responder. Entón, eran moitos días traballando. Cheguei a traballar, creo que foron como 30 e pico días seguidos, sin descanso, desde as 6 da mañá, bueno, non vos vou contar aquí. E no medio de todo isto, eu dixen, non quero falar de válvula de escape, pero sí que foi un pouco, por Dios, necesito escribir algo que non conteña a palabra COVID. Senteime a escribir, salí un capítulo, enseñei yo ao meu marido, díxome, pero isto é algo. Eu dixo, pois parece que sí. E díxome, segue escribindo. Así saliu a novela. E finalmente tú, a nai, tiña razón. Estou dicímolo porque non sí. Está a súa nai nin a miña aquí diante, pero as nai sempre teñen razón. No, tiña. Tiña razón. E de feito, o libro está dedicado a ela porque non podía ser de outra maneira. Que non... non estaba prevista esta pregunta, pero no. Cal foi a reacción da túa nai cando mirou, si queres contar? Vou rápido con isto. Porque coincidiu xusto que non quería ser tan cursi, pero regalei o libro cando acabei, eu, imprimino, encuadernei, era o día da nai, faltaba pouquiño. E xurovos que eu nunca lle vin esa cara a miña nai. Estaba a miña irmán tamén. Estamos de acordo que nunca lle vimos esa cara que puso, o sea, nunca de sorpresa, de contenta de non sei. E dixenlle, bueno, ahora a ver se te gusta, mamá. E dímela, pero como non me vai a gustar se sae o meu libro favorito. Ay, por favor, que bonito. Sí, foi un momento super emocionante, un pouco cursi porque era o día da nai, pero sí. Que bonito. Sí. A verdad que está super contenta con este tema. Normal. Foi a túa primeira avaladora, non? É que, además, hai unha cousa moi importante, que é que miña nai foi a que me enseñou a redactar, non foron os meus profesores. Miña nai estaba, non obsesionada, pero estaba moi pendente das redaccións, de como escribíamos, foi a que me ensinou a utilizar sinónimos, a fuxir de repetir palabras, a puntuar, cousa que se me olvidou, que tuve que volver a aprender a puntuar. Porque os xornalistas escribimos sí, totalmente diferente. Tuven que reaprender a escribir para poder escribir ficción. Entón, miña nai, claro, está super presente aí. Super, sí. Olvidei me dicirlo na presentación, pero para min non foi unha sorpresa que escribiras ben sabendo que eras tan bo lector como eres. Porque unha das persoas que máis lee que eu coñezo no mundo é Alberto. Entón, cando unha persoa lee tanto, eu creo que cando se ponga a escribir xa ten moito traballado na cabeza, non? En canto a técnica, en canto... Nunca pensara, pero ten sentido, ten todo sentido, claro. Do que se alimenta, do que saca, de alguna maneira. Ah, non, sin duda, claro. Así que ten todo sentido. Vamos coa novela xa.
o narrador principal, que é o protagonista principal da historia, é unha persoa bastante peculiar. Unha das súas características principais, para que non leva a novela, que espero que xades todos e que a compredes antes de marchar hoxe, unha das súas características principais e que está presente ao longo de toda a novela, é que é moi guapo, non? E é un rasgo que o define. Pero ten máis cousas que o fan peculiar, non? Unha persoa moi introvertida e informático, que creo que che queda bastante lonxe, sendo xornalista. E eu queria preguntarte... Programador, porque programador. Se fora informático, pero non, é programador. Un rato de ordenador que está na súa casa. Tuve que investigar eu como traballa un programador. Xaime, ibache preguntar, como foi o proceso de construcción desta personaxe tan peculiar e tan diferente de ti, ademais? Creo que che... Porque normal... non é que che vai a pisar, é que normalmente pregúntame eso, pero digo que... Construir unha personaxe o máis lonxana de min, afastada totalmente. Non me interesaba en absoluto explorar, contar cousas de min, utilizar eu como base para construir unha personaxe. A min encanta a ficción, non me interesa absolutamente nada, nin os ensaios de actualidade, nin nada, xa teño bastante como o traballo, e como me gusta tanta ficción, eu quería escribir algo que a mí me gustaría ler. Uh-huh. E a partir de aí é como nace todo o proceso de inventar... características dunha personaxe, engadirlles, que non tuveran nada que ver comigo. Nada. E dai saiu Xoán, que é bastante, un tipo bastante raro, pero non lle gusta viaxar, totalmente oposto a min. É unha persona super... É un pouco asocial. Sí. Ten moitos problemas para identificar as súas emocións. Eu non digo que teña inteligencia emocional, porque pasei por unha depresión, bueno. Pero digamos que non teño tantos problemas como a él. Despois o traballo, de ciencias total. Sí, e tuven que investigar, por exemplo, como era a vida dun programador. É o que facía. Claro, e aparte, pois, un montón de detallitos de que está programando, palabras como moi técnicas, que eu hoxe estaba relendo o libro e decía, guau, o sea... Porque non quería... Se eu leo un informático, seguro que lle cuela ben, o sea, que está moi complicado. Ah, non, que hai xente informática, que son informáticos programadores, que me din, eu traballo con ese programa, non sei que, sí. Pero hai tres cousas nas que saliu Alberto Xornalista na novela. Investigar que fai un programador, que iso é fácil. Despois hai un caso de violencia machista, unha agresión bastante heavy no libro. Eu non quería ser un home falando de algo que lle pasa a unha muller. Non quería caer neso. Entonces falei con dúas personas que sufriron unha agresión sexual parecida a que hai no libro. Despois din Joler tamén. Había unha cousa que me preocupaba moito, que isto podo contalo. A persona que sufre unha agresión sexual decide apartarse e aillarse. Uh-huh. Houve xente que me dixo que eso non era normal. Pero eu falei no con psicólogos e máis con unha psiquiatra, e tamén con estas dúas rapazas, e dixeronme que non lles parecía tan alleo de todo. Entón eu como que non quería ser como... quería ser un pouco respetuoso con iso. E a outra cousa que investiguei, eu pasei por unha depresión bastante heavy no 2017, sempre que teño oportunidade de xilo e explicalo conto, porque se podo axudar o máis mínimo a unha persona que está pasando mal a nivel emocional, para que vexa que o presentador do telexornal tamén tuvo depresión e ten problemas de ansiedade. É fundamental. Sí. Todos temos na casa ou onde sea amigos que teñen problemas graves de saúde mental. Eu son prova vivente de que se pode sair disso. É que se pode curar pedindo axuda. Eu que non quero que ninguén tarde tanto en pedir axuda como tardei eu, porque cando eu pedín axuda era moi tarde. Entón, como aquí trátase tamén no libro o tema da saúde mental, pero a personaxe que sufre cruza uns límites que eu non conocía. Cruza unha raya que eu afortunadamente non crucei e tuven que informarme. Senón como vou falar de... E aí sí que fun como bastante... É increíble, non? Como ao mellor te entrevistas varias veces con un profesional para poñer realmente escribir un párrafo solo. Pero é un párrafo no que ti quedas contenta, que a xente que... Bueno, e que é fundamental... representar certas situacións dunha maneira o máis verosímil posible, non? Respetuosa. Respetuosa, sobre todo respetuosa, pero claro, verosímil, por supuesto. O malo de estar representando a un xornalista é que é máis rápido que a min, vaime pisando as preguntas, e como igual me quedo corta. Bueno, vamos a intentalo. E como hai moita confianza podo dicilo. É que como todo cómodo, pois xa. Quería sacar un tema que a min tamén me fascinou moito, que é o do realismo máxico, vale? Para quen non leu o libro, hai certas pinceladas así soltas, espalladas pola novela de realismo máxico que non esperas, non? Nin eu esperaba. Non vou a contar máis, bueno. Nin eu esperaba. Sí? Non, saliu natural. Ah, isto interésame. Ah, non, saliu de forma natural. Sí? Ah, non, totalmente. Eso non foi premeditado?
No, no, no. Ah, que interesante. No, no, no. Salindo total. A primeira, bueno, hai unha. Creo que é. A do Corvo, pode ser. A do primeira. Sí, esa. Sí. Sí. No, prometemos non facer spoilers. Bueno, bueno, intentalo. Saliu de forma, salen de forma natural. Non era a miña intención para nada que o libro tivera elementos de realismo máxico. Despois, cando escribín as outras novelas, descubrín que simplemente son eu que non son capaz de escribir cousas realistas. Bueno, sí. A min iso pareceme, a min como lectora atráeme moitísimo. Non son capaz. E fascíname, o sea, é un mundo que me fascina. Ahora teño un proxecto que ten que ser supostamente realista. E a ver como me enfrento a eso. Pois igual non é realista ao final. Ao final, no, pero que quero intentar, vai ser como unha especie de reto, porque van 4 novelas escritas, era como a ver se esta son capaz de facer algo. Porque además estou notando que noto que hai xente que o despega da narración. Ah, sí? Sí, hai xente que cando lee ciencia ficción, cando lee cousas con elementos fantásticos ou de realismo máxico, no caso desta é solo, son pinceladas, sí. non é para nada fantástico. Pero sí que apártanse da narración de repente, non lles parece interesante. A min, e isto sí. Era algo que teña apuntado para antes, será porque como lectoras agardamos estar lendo autor todo o rato, a vida do autor, algo super realista, e de repente que nos saquen dai nos costa? É unha dúbida que teño. É que moita xente se achega ao libro pensando que son eu. E que vas a contar a túa vida, non? Ainda por riba, como está contado en primeira persoa, é nada máis longe da realidade, porque está diseñado totalmente para non ter nada que ver comigo. Porque son unha persona moi pudorosa e non me interesa nada, nada de nada escribir sobre a miña vida, porque teño unha vida super normal. Super, quero bueno, unha persoa que escribiu 4 novelas en 3 anos normal non é. Pero... No, pero refírome a que hai un montón de xente que lle pasan cousas super, non sei, super, buah, sí, vouche contar isto. Eu cando fajo viaxes prometo polo que volvo sin anécdotas. Creo que son o viaxeiro turista, sí, sí. A ver, algunha sí. Dispararonme nos Estados Unidos, por exemplo. Conoceches unha coiña Playboy. Sí, bueno, eso, madre mía. Que merche, hai que ser máis puntuales. Bueno, hola. o fío desto do realismo máxico. Hai tamén, é que non sei como definilo, pero hai como certos elementos esotéricos que non son realismo máxico, sino que teñen que ver con, por exemplo, hai unha personaxe que di que ve a morte dos demais, e con isto non fago ningún tipo de spoiler. Estos elementos teñen algo de estructurante na novela, o sea, son importantes, algúns deles. E eu queria te preguntar por que esos elementos tamén. O realismo máxico, vale, non foi a mantenta, pero estos elementos máis, que non sei se esotérico sea a palabra, pero que teñen que ver con crer no sobrenatural. A mí justamente, a ficción, libros, series, películas, non é unha ficción. Non é, ai, teño 5 minutos, vou poñer unha serie. Non, son eu. Eso no, o sea, non concibo vivir sin ficción. É o que máis, é que non sei que dicirche, un bo xiro de guión dunha película ou dunha serie é o que me dá gasolina para toda a semana. Estou pensando como ese guionista chegou hasta aí. E pareceme unha... Entonces, todos eses fitos que hai sorprendentes dentro da novela, claro que son estrutura, son... Lector, desperta, estate aquí, sí. Lendo. Pasou algo. Interésame moito eso, que na lectura que haxa como golpes de luz. Eu creo que parte do fluir da novela, que é unha novela que vai rápido, que te engancha moitísimo, ten que ver con esos pequenos xiros, non? Aparte de que a personaxe principal a mí me pareceme totalmente atractiva, no sentido de atraínte, non de sí. Atractiva físicamente, que tamén, pero ten que ver moito con iso. Outras cousas que máis me gusta da novela e que é o que cruza toda a historia é a familia, non? Na historia hai unha familia, que é unha familia chea de silencios e de ausencias, vamos a decir, non? Ou de baleiros, non? E o no do libro, hai un pai ausente, que está ausente desde o primeiro momento, o sea, xa se sabe desde o principio que é un pai que non vai estar e que non estuvo. Unhas cousas que máis apreciei é que se diferentes membros da familia van aproximándose a este feito fundacional da familia desde perspectivas moi diversas. O narrador, e ti como autor non moralizas, non dis que hai unha forma de sentir máis apropiada que a outra, non? É dicir, que son tres irmáns e viven de formas totalmente diferentes e ninguna mellor que a outra, senón que cada quen, segundo como é, se aproxima a ese conflicto dunha maneira. Pero é que son unha familia. Claro, é unha familia. Nós somos unha familia bastante grande, levámonos todos moi ben. Eu creo que o lugar que ocupo dentro da familia,
como todos nos complementamos uns aos outros, eso trasladouse tamén no libro. Aí sí que pode haber un pouco de Alberto Mancebo, porque é unha familia que se leva ben, é unha familia que ten as súas tiranteces, pero eso que dís de que cada personaxe ten o seu parecer é que nunha familia é moi raro que se estea de acordo 100% sobre un asunto. É máis sobre cando é un asunto, como se di, ferinte. Total, que che vai a pel. Sí, máis sobre cando é un asunto ferinte, é que é un asunto que doe moito. Efectivamente, sí. Efectivamente. Eu, a min, algo que me gusta moito son os libros que me deixan pensando, non? O sea, que se quedan varios días estados na miña cabeza e eu... Nesta segunda lectura pensaba, si eu tuvese este conflito na miña familia, que ademais tamén somos tres, como estaríamos cada unha das tres? E claro, o sea, era tal cual que cada unha das tres estaría como nun polo diferente. Totalmente, ¿no? Sí. Nos tamén somos tres, é casualidade, non somos tres, os irmáns non teñen nada que ver con nós, pero sí, cada un pues, tomaría unha posición diferente. E iso enriquece, evidentemente, a historia que contas. No, claro, ademais, cantos máis, sí, ademais foi moi divertido crear esas, sí, moi divertido escribir sobre eles. Sobre o proceso de escritura tamén che quería preguntar, porque a min sorpréndeme que nun primeiro libro, esta é a tua primeira novela, non? E que nunha primeira novela suele haber moitas cousas de principiante. E a min unha das cousas que me sorprendeu é que hai un gran manexo de certos recursos técnicos que eu creo que veñen non só polo teu talento, sino tamén porque, como dicía antes, eres moi bo lector e eso ten que lucir de algún xeito, non? Pero hai cousas que están como moi ben construídas e que son pouco de principiante. A estrutura está moi ben construída, o ritmo a min pareceme que está perfecto porque non che deixa parar, non? Vou facer un... Espera. Lara estudiou un máster de 2 anos, o máster máis importante de creación literaria nos Estados Unidos. Pero estamos falando de ti. Pero espera un momento. Entonces, que veña esta señora que tuvo 2 anos en Iowa estudiando... destripando a literatura hispánica durante 2 anos, que está acostumbrada a ler libros e despedazalos para saber ir ao meollo do asunto, que me diga isto... Pois faime caso. Que me subiu o calor. Xa me perdín. Ah, eso. As cuestións técnicas que están moi ben construídas no libro e que non son de principiante, non me interrumpas. E a mí unha cousa que me chama moita atención é o ben que está construído o protagonista, que é o narrador principal. Hai un capítulo que non está narrado por él, pero o resto da novela está narrado por este narrador, sí, que é Xoán, non? Características deste narrador que me fascinaron. Él construe todo o seu discurso a través de imaxes e fai comparacións constantemente, non? Isto é como, non? E iso é algo moi particular desa voz deste narrador. Eu quería preguntarche como foi o proceso de construir esta novela a nivel máis técnico, que igual isto non me interesa a ninguén, pero eu que estive 2 anos estudiando isto, interesame moito. Si é que houve, o mellor foi todo super intuitivo, non sei. É que non che podo responder a eso. Bueno, esa é unha resposta. Porque ti date conta que eu non teño, eres, o sea, ti e Jesús son dos únicos que escriben a miña volta. Nunca falamos de como se escribe unha novela. Vos, de feito, non escribides novela. Ningún dos dous. Eu nunca fui a un taller de escritura. Eu simplemente empecéi a escribir e tuven que buscarme un pouco as castañas de como estruturar unha historia coherente e, sobre todo, utilizar, que era o que a mí máis me interesaba, como contalo. De feito, cando acabei a novela, dixen, eu creo que é máis bonito como está contado que o que conto en sí. Porque o que lle dediquei moito tempo, sí. Eu xurobos que as palabras non tan postas aí, non caeron. E notase, a construcción da voz é moi potente. No, lévame moito tempo, e de feito, non reescribo. Porque que me leva tanto tempo escribir un párrafo, que eu non reescribo. Como moito cambio unha coma ou cambio unha palabra porque se repetiu arriba. Pero non suelo reescribir. Ou desfacer episodio, ou capítulos a volver a... Uh-huh. Non suelo facer porque é que me leva moito tempo. Gracias a Dios teño un montón de tempo porque non teño ni fillos ni personas ao meu cargo e traballo 2 días a semana, entón teño moito tempo. Senón, a última novela levoume 6 meses, imagínate canto me levaría traballando de luns, traballando 8 horas ao día. Que ben que sacas este tema, porque a miña segunda pregunta ten que ver con, vale, que pasou despois do que me quedaba por dicirche, o sea, un montón de cariño un montón de cariño da xente. Eu non daba crédito. E despois que sorprendiume que a xente non estaba sorprendida de que eu sacara unha novela. Non? Non, eu pensei que me iban a dicir, ti, unha novela, what? No. Eso sorprendiume un montón. Despois miña irmán díxome, eres xornalista, é normal que saques unha novela. En serio. Sí, o sea, eu son das persoas que cree que
o final, quen traballa coas palabras cambia moito o que escribes, pero ao final a materia prima é a mesma. Esa é a miña forma de sentir. Entón, sí, faz xornalismo e ten nada que ver cunha novela, pero ao final estás traballando coa mesma materia. Déxame afinar un pouco máis isto, pero é que de verdad que teño moi separado como escribir unha reportaxe de televisión. O sea, para min pareceme escribir en linguaxes de programación diferentes. Sí, total e absolutamente, pero, bueno. É que eu tuve que volver a reaprender a escribir. E fixarme, desde que empecé a escribir, fixarme moito máis en como escriben os demais. O que escribimos nós en televisión, en radio, é que non ten nada que ver. Destrozámolo o idioma. Picámolo. Sabes? Tuve que aprender a colocar as comas outra vez. Pero xa hai certa destreza coas palabras que tiñas de partida. É que non usas as mesmas palabras, Lara. Bueno, non as usas. Non vamos a entrar neste debate despois, sí, cando saíamos daqui. Eu creo... Sabes que pasa? Que ao mellor pois non o teño ben... O sea, ahora bote pronto sale máis así. Ao mellor se reflexiono máis... Non sei, a min é a miña impresión. Eu xa sei que escribo unha nota de prensa e un poema non teño nada que ver, pero pareceme que a materia prima de algún xeito da mesma. Pero bueno. Vale. Despois desta novela, probaches, xa sabemos que tes máis escrito, con outros estilos, outros temas... Sigues na mesma leña, queres contarnos algo disto, cando te vamos a poder ler noutra cousa? Iso sí, lede este primeiro, por favor, antes de que saia o seguinte. Pois mira, pasou unha cousa que foi que acabei este, empecé outro a dereito. Acabei o segundo, a semana seguinte estaba co terceiro. Sempre fui encadenado, non parei, e son cousas totalmente diferentes. Non volvín utilizala, bueno, sin un capítulo da última novela, utiliza a primeira persona. E hai moita diferencia en como traballas coa primeira persoa, yeah. E como traballas falando, sabes, isto é un eu, é un pouco máis íntimo todo, é máis fácil de escribir as emocións. O segundo libro, non suelo falar del, pero vouvolo contar. Estás grabando, eu digo chupa que saibas. Bueno, Xerais, espero, está olendo el señor Xerais, esperemos que lle guste e que mo publiquen, a ver se mo din pronto. Vai sobre... En Vimianzo hai unha parroquia que ten unhas creencias totalmente diferentes ao resto. Non siguen o catolicismo, senón que teñen como devoción por un ser mitolóxico, que vive no seu monte. Teñen un sistema de creencias totalmente diferente. Claro, coa presión que ten da Iglesia Católica desde hai moitísimos anos, para que deixen de ser paganos. É un ser mitolóxico que é unha muller, representa o femenino, o natural, o creador, non? Como muller, como femenino. E a partir disto, nesta parroquia, que se chama Cadullo, e que non existe, porque todo isto é mentira inventado... Vale. Estábamos creendo totalmente. Claro. Sí, no. Todo isto que é mentira inventado, vale, chamas a Sartegua, ese ser mitolóxico, volve á aldea un fillo expulsado pola Sartegua. Digamos que xa pasou o seu tempo de exilio por algo que fixo. Entón regresa á aldea e aí pasan cousas. Wow. Esa segunda novela. Sí, nada que ver. Tres tramas, non é lineal como é isto. É unha cousa que ten a novela que me encanta, que ao ser non meña vila, as personaxes falan en dialecto lóxico. Está todo transcrito como fala un de Vimianzo. Está 50% en normativo, 50% en dialecto lóxico. Pensei que iba a ser un problema para Xerais, pero creo que non. Aquí hai como un tímido intento... Sí. Hai unha personaxe que transcribes tal cal... Hai un rapaz, hai un rapaz de Camariñas, pero non me gustou... Eso foi como... Non me gustou como quedou. E dixen eu, non quedes no medio, vaite hasta lá. A min gustou matopar iso, gustoume moito. Sí, pero está descafeinado. Ahora, saber que o levas máis pa diante, sí, gustame máis. Este quedou descafeinado. A terceira novela, totalmente ciencia ficción, nunha pasa en Negreira, ás aforas de Santiago, no medio dunha tormenta magnética, no futuro, pero no futuro dentro de 5 ou 6 anos, despois de que xa pasaran por unha tormenta magnética, xa saben o que pasa, unha muller queda atrapada nunha aldea con dos locos, moi locos, e non lles funciona nin os coches eléctricos, nin os móviles, porque nas tormentas magnéticas morre todo. Nin as neveiras. Esta señora ten que volver a Santiago a pé con dos locos, moi locos. Ok. Sí, entón é unha lucha aí encarnizada entre o que é un pouco supervivencia. É a última novela que acabei o viernes, que agora a ver se as personas que mo leen a ver que lles parece. Que é un conxunto de relatos interconectados,
tamén nun, bueno, nunha cousa que me levaría bastante máis tempo explicar. Por eso non ten nada que nada ver, que ningún ver. Deles, nada. Sona fascinante, non? Nada que ver. A min sobra a miña imaginación. Sí, que ben que escribas, alégrome que a túa nai che roes en a cabeza toda a vida. Sí. Vou facer a última pregunta, despois abrimos ao público, se vos parece, e é como unha un pouco unha pregunta obrigada despois de escoitarche decir todo isto e contar estes mundos fantásticos que estás tecendo en todas estas novelas, e é que é o que te impulsa a escribir, que é o que te move para escribir? Porque o paso bomba, porque o paso super ben, porque me paso o tempo boiando, porque... Porque o paso super, é que de repente descubrín como, pois, encanta man saladilla, pois, como comer ensaladilla. Encántame, pero solo que en vez de salen libros. É que o paso super, super, super ben. Eu creo que se nota cando lees, polo menos este notase que cando un escritor disfruta, eu creo que o lector disfruta tamén. Ui, que me emociono, pero é que é moi extraño con 40 anos descubrir que había algo que podías ter feito antes. Pero está guai, te imagínate que non o descubres nunca. Así que, benvido Alberto escritor. Sí, pero o mellor, pois, isto mellor poderíame axudar no seu momento cando tuve a depresión, cando pasei tan mal, e non estaba aí. A ver, é inevitable pensar, non? Que agora de repente, pois, poder volver atrás, o mellor... Pero bueno, é así, chegou cando chegou, claro. Pero bueno, é inevitable pensar que, bueno, que o mellor que podería ter escrito antes algo. Dígame usted. Te suelo seguir moito cando faz as crónicas de, ou facías as crónicas desde Portugal. Sí. Yeah. Cinco anos, ¿no? me encantaba a forma que tiñas de magnificar todo o que vías, os portugueses, as costumbres e todas estas cousas, a mí me encantaban. Non tes pensado nada facer algo sobre eso, sobre esas vivencias tan vivas que has vivido? Mira. Non me interesa nada falar nesta etapa da miña vida, ou mellor dentro no futuro, si. Pero non me interesa, non estou interesado en falar das cousas reales, actuales. Eu xa no telexornal xa conto bastantes desgracias. Sí, que pasa? Que Portugal dá para moito porque Portugal non é o que a xente pensa. Ou o que os gallegos pensamos como nos educaron. Portugal é unha cousa, se vives alá, é unha cousa totalmente diferente ao que nos temos para ben e para mal, eh? Vale? Fui moi duro os 6 primeiros meses. Tuve que resetear, olvidar todo, todos os prejuicios, para ben e para mal, e dicir, ok, estou noutro país, como se non... non tuve aquí nunca na vida. E tuve que resetear, e fui moi duro, moi duro. Non foi fácil. Estaba aí ao lado, estaba unha hora de aquí, pero non foi fácil. Entonces agora a min interesa má ficción. Que pasa? Que eu vivín ali 5 anos. Portugal aparece aquí. E saliu solo. Na próxima novela vai ser na fronteira. Claro, a próxima novela vai estar situada na fronteira. O tema do contrabando, precisamente, mira, xa adiantaste cousas. Pero non vai ser, todo ficción. Absolutamente, vai ser unha historia moi loca. Non vai ser unha... Pero nun contexto, de decir, pero, é ficción, pero dentro de un apoio. Porque o Alberto xornalista sabe cousas que vai poder meter no libro. Totalmente, contextos, non? Totalmente. Porque cando eu escribín isto, que é totalmente alonxado a min, joder, pero escribino eu. Claro. Claro que hai cousas aquí dentro de miñas. Por eso que é inevitable despegarse de dun. Pero bueno, escribir sobre o que pasa é que de verdade que non me apetece nada. O sea, teño, é o meu traballo. Pero filtrase tamén, como estabas dicindo agora. Sí. Dunha maneira ou doutra. A mí interésame eso. Inventar. E mentras haxa quen o que ir a ler, pois eu encantado. Se sigue escribiéndose de ben, pois sí. Sí. Algúa pregunta máis do público? Levamos calor. 40 minutos, case. Non hai máis preguntas? Vale, podo rematar con unha? Sí, claro. Fainos a nos lectoras unha recomendación de algo que che gustara moito, sei que les moito nos últimos meses. Buah. Isto é pregunta de becaria que está no Faro de Vigo no Brán, eh? Ostras, pero este é terrible. Lo acabas de matar, además. Sí. Claro, é como escolle entre papá e mamá. Pode ser infantil, poesía, novela. Vale, ensayo. A ver, o libro de Brais Lamela
Ninguén queda. Ninguén queda. Eso é obligatorio. Sí, vale, é o libro do ano. Estou de acordo. É o libro do ano. Libro, este libro que lees, ti como, como persona que está escribindo todos os días, que lees e faz, pues, soy una mierda. Como é posible que este... Escribe super ben, sí. É unha maravilla. E despois estou moi obsesionado, moi, porque releo e volvo a reler, estes son, son como ensayos, Un verdor terrible, de La Batut, e despois é que estou obsesionado con El infinito en un junco de Irene Vallejo. Estou, é que acabo e volvo a empezar, acabo e volvo a empezar. Son os dous libros casi que máis me gustaron. Que me veñen ahora a mente, claro, que ahora... Perfecto, recomendación galega, española e internacional. Sí. Pois creo que con isto podemos pechar. Moitísimas gracias a todas, gracias. Todos por vir aquí. E se queréis que vos asine, aquí queda. Gracias.